Rumboia vai arruando, rumboia 2000 quereres. Rumboia vai arruando, rumboia 2000 quereres. Canta rumboia que as rosas bailan canda os carabeles. Viva rumboia, rumboia viva. Viva rumboia que eu te quero pola vida. Viva rumboia, rumboia toda. Rumboia canta que os amores van na roda. La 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 todas las flores rumboia veñen o baile por verte. Todas las flores rumboia veñen o baile por verte. Unha vez que te escoitaron xa non deixan de quererte. Viva rumboia, rumboia viva. Viva rumboia que eu te quero pola vida. Viva rumboia, rumboia toda. Rumboia canta que os amores van a roda. La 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 la. Chegará o día, estou seguro, no que o discorrer musical deste tempo será relatado cos discos de Xavier Díaz e Adufeiras de Salitre como marcos referenciais. De aí a transcendencia do que hoxe acontece. Axúdame a sentir que así, con este alegato emocional, titula esta cuarta entrega Xavier Díaz, é un sublime e ao tempo complexo exercicio de equilibrio lírico e armónico no que as músicas populares e as tradicionais chegan a fundirse, que non a confundirse, nun abrazo fértil e inspirador deses reconfortantes sentimentos e desas esquivas emocións que o músico reivindica. Este disco é unha homenaxe ás músicas herdadas de todas as Obdulias, dime. Obdulia era a súa avoa, unha de tantas catedráticas sen título nesa célebre Universidade da Vida. Isto é o que escribía Carlos Crespo para a Voz de Galicia, baixo título Xavier Díaz, músico, todo o que son, debo as pandeiretas, artigo de marzo do 2024, xusto cando estaba publicándose o novo disco de Xavier Díaz, Axúdame a sentir, e o tempo que arrancaba unha xira que tiña as súas dúas primeiras citas en Vigo e en Ourense. Ola, ola, moi boas, como estades? Eu son Germán Esteves, xa sabedes, o germano a portuguesa, e aquí estades nunha nova entrega deste voso Galiportus, deste voso espazo galaico portugués unindo as dúas beiras do Miño, voz a voz. Hoxe toca falar de música de raíz, hoxe toca falar de música tradicional, e toca falar, xa tiñamos moitas ganas de facelo, cun dos referentes da música galega das últimas décadas e que está a tope, con máis traballo e máis dedicación ca nunca, o grande, grandísimo Xavier Díaz. E está xa en directo connosco, agradecemos o seu tempo porque sabemos que a súa axenda non é unha broma, está connosco xa Xavier, grandísimo, supoño que desde a Coruña. Moi boa, Xavier.
Hola, bo día, dende Bastavales, concretamente. Moi ben, Bastavales, eso sona moi rosaliano. Absolutamente rosaliano, claro, porque as campasas que fai referencia a Rosalía, moi probablemente elas as coitaba cando era cativa dende Ortoño, dende a casa da súa tía, donde estivo vivindo durante unha tempada. Así que probablemente aquela melodía que eu escoito aquí a diario, pois tamén a escoitaba ela e, bueno, e é de aí que esta é esa parte da ruta rosaliana. Estamos no concello de Brión. Contanos un pouco, Xavier, agora vamos un poquinho con este proxecto, falamos un poquinho da túa discografía, falamos do que ven a partir de agora, pero, bueno, retrotraéndonos un pouquiño para os nosos ouvintes, para que non te coñeza, que creo que non serán moitos, porque tes un nome e unha trayectoria espectacular. Como son as túas orixes na música? Como é a túa infancia? Bueno, creo que como de moita xente, moitos mozos e moitas mozas, e moitas adultas e moitos adultos que empezaron a tocar pois a pandeireta ou a gaita ou a bailar na asociación cultural ou juvenil da súa, bueno, pois do seu barrio ou da súa parroquia. Empecé así, tiña 11 anos, o meu avó materno regaloume unha gaita e ali empecé a soplar e a ter o primeiro contacto coa música. E a partir de aí case foi, bueno, pois dun xeito continuado. Houve algún breve paréntese, un par de anos no instituto, a mellor, ou por aí, pero o resto do tempo se me quedei absolutamente, bueno, enganchado a estas músicas, non? Supoño que unha vez iso, non? Unha vez que tocas a música, bueno, non sei se pasa con outras disciplinas, non sei se pasa tamén co deporte, ca cociña ou cas artes marciais, non? Pero cando ves que algo che gusta e che engancha, xa non o podes deixar. Sí, ademais tamén é un vehículo para socializar, é dicir, ten moitas virtudes, diría eu, non solamente a parte musical, é máis, en aquel momento, obviamente, formaba parte máis dese espazo de socialización, de entrar en contacto con outra xente e tal, que de ter unha perspectiva musical ou xa non digamos pensar en que formara parte da miña vida de unha maneira tan intensa e mesmo profesional, sino que eu creo que nos inicios é algo tremendamente enriquecedor, que ademais a música nos obliga maravillosamente a ter unha certa concentración, poñer unha certa atención e concentración en algo que estamos facendo, e bueno, pois nese sentido un vehículo maravilloso tanto para o crecemento persoal como para entrar en contacto con outra xente, non? Entendo que os 80, Xavier, foron un pouco, foi esa década aí de explosión, de cambio, de crecemento persoal tamén para ti, e despois os 90 están marcados por unha palabra, non? Que é Berrogueto. Bueno, sí, eu entrei en Berrogueto un pouco máis tarde. Claro, ao final. Quero lembrar. Sí, aproximadamente eu entrei creo que fixen a primeira xira no 2008, 2009 probablemente, aproximadamente, non? Berrogueto sempre foi un referente para min, é dicir, era unha banda que eu admiraba, a que lle tiña moita pois eso, moita devoción, e era siareiro, iba a velos con unha certa frecuencia, e eu tiña moitos amigos dentro da propia banda, non? Todos eran coñecidos para min, pero tiña algúns amigos e algunhas amigas como Wadi, non? Entón, bueno, esa foi unha transición en ese sentido, diría que bastante lógica, e foi unha experiencia moi bonita, claro, formar parte dunha banda da que eu era admirador, para min foi algo moi emocionante, non? E en que momento decides eu teño que lanzar carreira en solitario, que eu creo que a cousa vai funcionar? Bueno, un nunca sabe se vai funcionar ou non, porque sí que é verdade que eu tiña querencia pola música e tiña ganas de facer cousas, e tiña unha especie de... había algo que me estimulaba
a dar o meu punto de vista, non? A facer a miña propia proposta e a, bueno, pois a construir unha música propia. E iso foi antes de Berrogueto, xa. Eu no ano 2007, creo lembrar, no 2005 fixen un disco con Guillermo Fernández, guitarrista de Berrogueto, por certo, antes de eu participar na banda, e no 2007 fixen un disco que se chamaba e se chama Coplas Parecía, con Pedro Lamas e Suso Iglesias, un disco tamén de corte tradicional, no que xa facía unha primeira, bueno, digamos que unha primeira exploración sobre músicas que eu xa tiña grabado e as arroupábamos pois con unha estética determinada, non? En este caso con un acordeonista do pau máis clásico e un saxofonista gaiteiro que tiña un pé no jazz e un pé na música tradicional. Entón, bueno, eu xa viña experimentando con digamos que tiña ganas de ter un discurso propio, así que despois da paréntese con Berrogueto retomei, non? En realidade non é que eu arrancara despois, non? Senón que, bueno, xa tiña camiñado uns pasos. Son 7 traballos xa en solitario, corríxeme se me engano, Coplas para Icía 2007, Arrolos de Salitre no 10, Tamborín Men no 15, Noró 2018. A partir de 2018 xa colle ritmo de cada 2 anos sacar un traballo. Noró, As Catedrais Silenciadas no 2020, Levantarse e Caer no 22 e este recente Axúdame a Sentir no 24. Que dicir, os últimos anos un frenesí tremendo. Sí, bueno, hai algo aí un pouco, que decir, ese Levantarse e Caer, por exemplo, foi un disco feito un disco, unha espiña que eu tiña clavada aí, un disco máis autoral que eu tiña ganas de facer, e a pandemia me permitiu, o parón da pandemia me permitiu gravalo, porque eu teño estudio na casa, tiña ganas de facer un disco con un produtor madrileño que se chama José T. Ordóñez, acompañante habitual de, bueno, pues de grandes, Eliseo Parra, de Manolo García, de moita xente. Tiña ganas, había moito tempo de facer ese disco autoral e a pandemia me permitiu esa licencia. É verdade que foron anos, que sí, que foron anos intensos, é dicir, esa frecuencia de casi bianual e disco, non sei se a vou a poder manter no futuro, porque a min realmente me leva moitísimo tempo facer un disco. Bueno, esos 2 anos de unha maneira bastante intensa, entre a fase de preproducción, escribir textos, empezar a traballar coas armonías, as melodías, a selección de temas, e a grabación lévame moito tempo, non? Entón, bueno, foron anos bonitos nese sentido, fértiles, e estou contento tamén de que quedaran esos traballos aí registrados, non? Agora falamos un poquinho deste Axúdame a Sentir. Coméntanos simplemente, porque o teu nome sempre vai asociado ás adufeiras de Salitres ou ese tándem fantástico. Como é canto tempo levas xa con elas e como é traballar e producir con elas? Pois levamos 10 anos, porque o traballo empezou aproximadamente no 2014, ou seja que, bueno, fixeronse 10 anos no ano pasado. Sí. Agora un traballo moi fácil. Os 3 primeiros anos foi un traballo non difícil, quizás foi os 4 primeiros anos foi, eu diría que foi a parte máis dura por unha parte, a parte máis bonita por outra, porque estábamos abrindo novas espiras, novas portas, experimentando, probando cousas novas e descubrindo unha sonoridade que despois nos serviu de digamos que de vehículo, non? De medio de transporte e tamén de outorgarnos unha certa identidade. Así que aqueles primeiros anos foron moi intensos, como digo, duros, de moitísimo contacto, de moito traballo, é dicir, traballábamos durante todo o ano con frecuencia semanal. E agora todo está moito máis rodado, a fórmula está moito máis chequeada e moitas das veces, bueno, pois digamos que cando estou construindo as músicas novas xa teño a ensemble e o formato na cabeza, é moito máis fácil construir todo, vou moito máis rápido, moito máis seguro. Entón, bueno, foi unha sorte de viaxe, de transición divertida, intensa e moi bonita.
diría. Bueno, traballar con elas foi maravilloso dende o principio porque teño que recoñecerlles un grado de compromiso e de entrega que non é habitual, o sea que en ese sentido tamén foi, elas o puxeron moi fácil, non? Claro. Falar de ti e de vos, falar de pandeireta, lendo un pouquiño, encontrei unha frase que me encantou un pouco con referencia, non, a pandeireta. Pois estamos no país da gaita, pois como instrumento sempre ensalzado, e tú comentas que a pandeireta sempre estivo silenciada, como estiveron tamén silenciadas as nosas referentes femininas, non? Das nosas aboas. Tú reivindicas moito a figura da túa aboa Obdulia. Bueno, non é algo... A ninguén se lle escapa que eran mulleres, ponlle que naceron a principios de século, a maior parte das que eu gravei a finais no último cuarto do pasado século, eran mulleres. Esa é unha condición que de alguna maneira se invisibilizou, desgraciadamente, e tocaban un instrumento que estaba moi estigmatizado naquele momento. Incluso cando nos empezamos, hai 30 anos, a pandeireta era un instrumento tratado como un instrumento menor, moi estigmatizado. E isto por que, Xavier, tú crees? Bueno, en parte tamén porque tocaban as mulleres, en parte porque é obvio que é un instrumento moi simple na súa morfoloxía, tamén na súa construcción. É un instrumento que nace de unha maneira moi... que nace da necesidade de facer música. Daí en calquera pequena aldea había un cribo, unha peneira que empregaban para traballar no agro. Ese cribo mataban unha cabuxa, unha ovella, quitaban a pel, curtíana e xa tiñan prácticamente un marco e un instrumento un instrumento membráfono. Isto é universal, non? É dicir, en ese sentido, xa se sen os tambores de marco latinoamericanos ou toda a percusión que hai no entorno mediterráneo. Así que, bueno, quizáis por eso, por ser un instrumento, vamos a decir, simple ou sinxelo, ou non demasiado complexo na súa construcción, e ser tocado por mulleres, fundamentalmente, foi tratado como un instrumento menor, como un instrumento, pobre, non? E así, con ese estigma, viaxou durante moito tempo, non? Ata que... Injustamente, porque elas foron as que de alguna maneira vertebraron a música do noso país, sen lugar a dúbidas. É dicir, cuantitativamente sen ningún xénero de discusión, non se pode discutir, porque eran moitísimas máis que os gaiteiros, non, por poñer un exemplo. E logo porque na súa memoria tamén viaxou, na memoria destas mulleres viaxou o noso cancioneiro, a lírica, non? Así, transportaron tamén de alguna maneira unha cantidad de información absolutamente esencial para entender a nosa identidade, non? Evidentemente, para chegar, Xavier, a traballos como o teu, de anos, hai, bueno, pues un traballo de recollida moi importante. Falamos de centos de horas de vídeo e de audio, con eses informantes, non? Gústame moito tamén esta palabra, non? Os informantes. Sí, bueno, aludías ti ao principio, non? A estas catedráticas sin título. Bueno, é un pouco iso, non? Eu descubrín en todas estas maravillosas avós, amigos e amigas, unha fonte infinita de información, pero non solamente de información musical ou coreográfica, ou non solamente de información estrictamente vencellada ao que entendemos polo folclore, non? Sino tamén outro tipo de folclores, non? Outro tipo de material que me axudou tamén a comprender o lugar no que vivo, a comprender a nosa maneira de relacionarnos entre nós, das galegas e dos galegos, falo, tamén a nosa maneira de relacionarnos co entorno, co medio natural, infinidade de cousas, non? Dende a gastronomía ata o nome de moitos animais e de moitas árbores, que sei eu, son fontes de información maravillosas, e no meu caso foron tamén de inspiración, non?
Claro. Despois tamén tes un traballo que hai que destacar, que é un traballo de divulgación con hai bastantes tutoriais seguidos en todo o mundo, Xavier. Bueno, eu, con respecto a toda esa parte, teño que recoñecer, por unha parte, que o meu vínculo con ese mundo da investigación foi moi amateur, non? Por unha parte. Foi moi intenso, foi moi extendido no tempo, moi dilatado no tempo, foi moi intenso porque lle dediquei moitísimas horas, moitísimas vacacións, etcétera, pero non foi feito dende unha perspectiva científica, sino foi feito máis dende unha posición amadora, non, de alguén que ama o folclore, que realmente, bueno, que lle desperta un entusiasmo e un amor por, bueno, e que de alguna maneira tamén me recoñecín un pouco nese mundo, me sentí moi próximo. Eu teño unha personalidade nese aspecto, como che diría, eu creo que son un tipo de perfil baixo, que lle gusta, vivo nunha pequena aldea, gústame a vida no campo, relacionarme cos meus veciños, coas miñas veciñas, ir a 2 ou 3 tascas, non necesito moito máis para entablar unha certa conversación co taberneiro e con algún veciño. Bueno, nese sentido me gusta esa vida que eu aprendín e que ven aí, para min é unha vida maravillosa, sabes? E ademais teño a sensación de que é unha vida que me aporta moitísima riqueza, non? Bueno, que me satisfai moito. E gústame eso, o mesmo que me gusta andar polo mundo tocando, non me sinto menos cosmopolita por vivir en un lugar que, bueno, eu creo que a aldea en ese sentido é o centro do mundo tamén, así que, bueno. Xavier, agora que comentas isto, vénseme un pouco á cabeza. Algunha vez pensaches que se non foses galego que terías outro tipo de recoñecemento? Quero dicir, pois, bueno, tirando de estereotipos manidos, non? Quizáis, pois, un músico de referencia nas Españas ou esa referencia co apoio á cultura que hai no País Vasco, en Cataluña. Eu síntome moi querido, sabes? Síntome moi querido. Non teño tampouco ningún reproche que facer, ao revés, todo o contrario. Eu, ademais, síntome querido pola xente na que me recoñezo tamén, pola tribu, da que me sinto parte. Entón, eso para min é moi satisfactorio, non? E a miña carreira na música non ten meta, é dicir, non atopei todavía un cartaz que poña ali ao fondo e que eu vexa no horizonte que poña chegada ou meta ou algo polo estilo, non? Senón que o importante no meu caso está claro que é a propia viaxe, así que teño un público maravilloso que se foi afianzando no tempo, que foi medrando tamén. Síntome moi querido e moi recoñecido, tanto no meu país como fora del. Obviamente non son un artista mainstream, non chego a 3.000 persoas en Madrid, pero as 300 que veñen a verme veñen sen falta e non sei, a min iso faime moi feliz. Creo que tamén temos que aprender bueno, de alguna maneira a ser agradecidos co que a música nos está dando. Eu tive a oportunidade tamén de vivir un momento no que a música, digamos que tiña un pálpito diferente. Ahora a música, por exemplo, e o mundo da música e a industria é tremendamente vertixinosa, moitas veces é injusta cos artistas, non? Porque é moi difícil sacar a cabeza no medio desta aluvión digital, non? E eu tive a oportunidade de poñer aí encima do tabuleiro a miña proposta e aí está, non? Tivo unha certa aceptación que agora me permite continuar transitando por ela, así que non, nese sentido me sinto moi afortunado, non teño nese sentido ningún tipo de reproche que facer. Que ben. Mira, falas
moitas veces nos teus temas falas un pouco en relación cando che preguntan polas túas músicas, polas túas cancións, pois de abrazarnos, de escoitar, de beber, de sentir, de escribir, de debuxar, de celebrar, cantar, soñar. Claro, isto un pouco agora que falas de aluvións digitais e de letras hiper homofóbicas e machistas, pois digamos que tamén fai ou debería facernos pensar, non? É dicir, cara onde vamos moitas veces e o que escoitamos. Ou non? Como ves? Como di, agora hai moitos artistas, sí, por unha banda concordo co que dis, e por outra tamén penso moitas das veces que escoito algunha cousa que ao mellor non me parece o máis delicada ou a caída, e tamén por outra parte digo, e quen son eu para xulgar xa non o que canta un tipo ou unha tipa, senón para xulgar a quen escoita iso, non? É dicir, é moi delicado. A música, dende logo, o que sí que me parece censurable son as mensaxes, sexan de un corte homófobo ou machista ou fascista ou, bueno, nese sentido sí que iso me parece censurable. Pero, bueno, eu son tremendamente respetuoso tamén, o procuro ser moi respetuoso con este novo entorno e co que está pasando agora na música, non? Porque creo que transita unha velocidade moi grande a que moitas veces nós nin alcanzamos a tan sequera a comprender. Pasa tan rápido e que eu a veces cando falo con compañeros de profesión, sabes, estamos como un pouco superados, non? Pola velocidade a que está transitando a música. Creo que no noso tempo iba todo un pelín máis a modo, non? Claro. Que nos daba un pouco máis de tempo a repousar as ideas, etcétera, non? Entón, unha das cousas que a mí me pasou, por exemplo, cando eu empecé a ter contacto coa música en directo, era que eu iba para casa despois dun concerto de, non sei, de Amancio Prada, de Fuxen os Ventos, de Milladoiro, e aquel concerto repousaba na miña cabeza durante uns días, reflexionaba sobre el, non solamente era o disfrute do momento, sino que toda aquela información continuaba desenvolvéndose durante uns días na nosa cabeza, na nosa memoria, non? Dándolle unha especie de unha sorte de dimensión e de impacto, e agora é moi difícil iso, é moi difícil. É difícil no sentido de que todos son píldoras demasiado breves, demasiado rápidas, demasiado... non hai a posibilidade de escoitar a un artista devagar, con un certo tempo, pois non sei, 4 ou 5 discos con calma, escoitar 7 ou 8 entrevistas, claro. É todo un pouco máis vertiginoso, non? Todo caduca moito máis rápido, sabes? Entón, bueno, son tempos diferentes. Non sei se son mellores ou peores, son distintos, claro. E ti crees que nestes tempos así tan confusos, tan rápidos e tan problemáticos, con todo o que se nos ven por riba, pensas que a música ou a xente da música que lle falta igual un pouquiño, un chisquiño de compromiso social que sí que teñen, non sei eu, xente de certos outros sectores da cultura, do cinema, mesmo da educación? Como que é todo máis aséptico? Bueno, eu creo que hai de todo tamén. Para ser xustos, é probable que se fora minorizando esa perspectiva, ou que se fora minorizando esa maneira de ver a música, non? O outro día estaba en Madrid participando dun concerto duns amigos e estaba Eusebio de Mallal, de un grupo insigne de música tradicional, e Eusebio sí me decía, carajo, cada vez protestamos menos, non? Falaba da música, non? E é probable que teña razón. Bueno, supoño que o mundo multinacional tamén procura iso, non? Procura de alguma maneira inocularnos unha sorte de anestesia, non? Ou de suero que nos faga vivir un pouco de espaldas a unha realidade moi jodida e moi cruda que está vivindo moita xente sen termos que ir moi lonxe.
pero a min tamén me gustaría recoñecer que no noso propio país hai voces maravillosas e autorizadas que continúan poñendo o ollo no e o dardo no albo, non? No centro da diana para continuar aguilloando e molestando a pois esos fascismos, esos machismos, etcétera. E creo que tamén é importante, bueno, pois salientalo, non? Hai compañeiras, eu teño amigas como SES, por poñer un exemplo, sí, que son todo un exemplo nese sentido, non? E bueno, hai que ser xustos tamén e acordarnos e recoñecer ese traballo tan importante. Non quero, evidentemente, filosofar demasiado, pero bueno, eran cuestións que sí que me interesaba comentarche. Volvendo un pouco a clave galega, tocando un tema ou unha palabra como é folclorización, venme á cabeza todo o que foron os anos 90 aí con Fraga. A folclorización neste sentido, bueno, o folclore evidentemente non ten nada de pexorativo, ou non debería telo, pero esa folclorización de gaiteiro para arriba, gaiteiro para baixo, é todo como moi diluído, ese manto de Fraga, pensas que nos influenciou tanto ou simplemente foi un apósito histórico do que estamos indo? Bueno, é unha pregunta interesantísima que xa me fixeron algunha outra vez, quizáis dende outra, bueno, perspectiva. Eu quizáis ter razón, foron anos dunha, bueno, dunha perspectiva probablemente excesivamente costumbrista, non? E efectivamente ese fenómeno de folclorización evidentemente existiu, pero mira ti por donde que a min sempre me fixe un pouco máis de dano e sempre me molestou un pouco máis que esa folclorización fora moitas veces utilizada polas elites ou por certas partes da sociedade para, bueno, pues para denostar ou moitas veces ter de menos pues propostas, traballos, etcétera, de xente que durante moito tempo estivo moi comprometida por, bueno, pues cunha parte moi importante do noso patrimonio material, que sería realmente moi difícil construir a identidade de un país e de un ser como somos os galegos sin o compromiso de toda esa xente. E moitas veces o que pasou foi que pódese dicir que pagaron xustos por pecadores, non sei se me entendes, non? Sí, sí. Al final foi todo o mundo nunha sorte de totum revolutum, de festo, de estos, si llevan farrapos ou chalecos ou non sei que, ou tocan a pandeireta, todos po mismo cesto. E a min si me molestou en certos momentos, moitas veces máis unha, bueno, pues esa posición de rechazo por parte de unha xente que eu sei que está comprometida co país, non? Entón, bueno, se deu esa dualidade que ao final acabou tamén, ou esa bipolaridade que ao final tamén acabou, bueno, pois pasándonos factura, eu diría un pouco a todos, non? E levantar iso e volver a prestixiar este mundo do folclore, da música folk, da música trap, etcétera, costou moito traballo. Agora arrímase moita xente, claro, e é moi molón, sí, ir a un concerto ás Tanxugueiras. Está guai e aí todo o mundo se apunta, pero en aquel momento non, e en aquel momento xa había Tanxugueiras, que non eran mainstream, e xa había Leilías, e xa había... Non sei se me entendes o que quero dicir. Sí, sí. Entendo... E a mí tamén me gusta... Sí, sí. Dime. No, que digo que entendo perfectamente, porque a finais dos 90 e principios dos 2000 fomos moitos os que participamos e os que tocamos en bandas de gaitas e vimos como era isto de campeonato para arriba, campeonato para baixo, desfile marcial de aquí, desfile de alá, os 1000 gaiteiros famosos das postas en escena de Fraga e bueno, e as actuacións todas con ese costumbrismo do que falabas hasta chegarmos a este momento actual no que o tradi está de moda e agora, efectivamente, todo o mundo parece quererse subir ao carro, que non está mal, pero con esa pequena lastra que vemos, verdad, Xavier, de tanta xente que aínda aí veñen os gaiteiros, como que
Como, oi, unhas panderetas. Sí, pero o que quero dicir eu é que de que ao final ese traballo de picar esa pedra, non? E de volver a poñer, digamos que ese facho no alto e de levantar a ferreña e de botar un aturuxo de vamos a ver, isto forma parte da nosa identidade, do noso patrimonio, e a nosa música hai que dignificala, hai que tocala no rango de excelencia máis grande o que estemos capacitados e eso foi o que fixemos, e moitas veces, como digo, foi contra un pouco contra vento e marea, non foi fácil. Por eso digo que agora é moito máis fácil sumarse á tribu, pero en aquel momento era moi complicado, porque de alguna maneira todos estábamos, ou a todos se nos trataba un pouco como, como partícipes dese demasiado costumbrismo, non? Vou xa acabando, Xavier. Axúdame a sentir este último álbum, que ten de diferente con respecto aos anteriores? Ten fundamentalmente que é un disco máis autoral no aspecto lírico, e por outra parte a aparición de algúns instrumentos que nós non empregáramos ata o momento, baixos eléctricos e guitarras eléctricas fundamentalmente, vale? E que lle dan unha atmósfera un pouco diferente, eu diría. A min no meu subconsciente me levaba permanentemente ao movimento afrobeat, como se houbera algo de afro na maneira de introducir as guitarras, que en vez de empregar rasgueos típicos da música máis folky, pois empregan certo tipo de secuencias máis mute, máis arpexadas, que me recordan un pouco a esa música máis africana, e que creo que encaixa e que casa maravillosamente ben con todos os grooves e patróns de percusión tradicional que nós temos aquí. E eso eu creo que son os dous elementos fundamentales que diferencian este álbum dos outros. Tamén inclues pezas pois nese castellano, a cabalo un pouco entre o galego e o castellano de Asturias, de León. A nós, evidentemente, sabes que somos un programa galaico-portugués, e a pregunta é inevitable. Enganchas máis, notas que enganchas máis aí na parte asturiana e leonesa que, por exemplo, no norte de Portugal? Bueno, temos temos un debe. Creo que os portugueses e os galegos temos un abrazo pendente, sabes? Creo, teño esa sensación. Ou varios. E que me perdonen os que non estén de acordo comigo, pero eu, en ese sentido, quero ser moi franco, é dicir, creo que hai unha relación de ida e volta moito menos intensa do que debera ser. É dicir, hai moita menos relación cultural, etcétera, da que moitas veces nós mesmos empregamos na nosa narrativa e no noso relato. Os relatos están moi ben, sí. A lusofonía, todas esas cosas están moi ben. A teoría ben, a práctica non. Efectivamente, pero falemos de realidades. As realidades son as que son. Eles, cando cruzamos as fronteiras inexistentes, seguen teimando en falarnos en español. É dicir, que pola súa parte tamén hai unha parte do asunto que non está asumida ou comprendida como deberan, e pola nosa parte tamén non deixamos de velo como un país, como outro país, en vez de velo como unha parte casi fundamental do noso, polo menos a rexión miñota, non a zona norte. Teño moi bons amigos. En escasas 2 semanas creo vou a ter un concerto en Viana do Castelo con Daniel Pereira Cristo, que é un extraordinario cavaquinista de bracarense. Pero non é moi común, Xavier, verte por Portugal, non? Bueno, no pasado ano tocamos en Lisboa e Porto, este ano vamos ao Algarve a facer algún concerto, pero xa non penso en Xavier, non estaba eu falando de Xavier, estaba falando eu da nosa fauna, non? E da nosa tribu. Creo que cruzamos pouco a fronteira para tocar aló, e creo tamén que hai poucos artistas portugueses que veñan aquí, é dicir,
é máis fácil ver moitas bandas de indie pop do resto do Estado español tocando en Galicia que ver extraordinarias bandas de pop, de folk, de fado, aquí en Galicia. Por eso digo eso de que temos un abrazo pendente, temos que pasar do plano ese da narrativa e do desexo a un plano máis real. E para iso tamén creo que temos que empezar a comprometernos, concursar a facer concertos a taquilla, a intentar establecer unha relación directa co público portugués, exactamente o mesmo que o facemos, como dicías antes, con Asturias ou León ou Bilbao. E nós estamos tamén un pouco nese camiño, non? É dicir, ese é un pouco a nosa aposta. Bueno, León, Asturias, Bilbao ou Logroño. Eu penso que foi no 21 ou no 22, aí acabando a pandemia, creo que foi o 21, no Teatro Bretón dos Herreros, penso que era de Logroño, e a imaxe que teño de ver o teatro completamente ateigado e aplaudindo, bueno, venme á cabeza tamén o clásico, non? De quérenme máis fora que na casa. Tú xa me dixeches que evidentemente que te sintes moi querido en todas partes. Pero... Non, claro, eu fixen as presentacións dos meus discos, deste último disco, a teatros cheos aquí en Galicia, sabes, o Auditorio de Galicia cheo, o Teatro Colón cheo, o Mar de Vigo con 1000 persoas. Eu síntome moi querido, o sea, sería moi injusto pola miña parte dicir que non, que son máis querido fora que aquí. No meu caso non é ese caso. E moitas veces tamén empregamos un pouco ese discurso, bueno, como unha ferramenta para non sei, eu síntome moi querido en Galicia, moi querido, honestamente, teño que dicilo así. E polo mundo, Xavier, contanos un pouquiño deste ano, penso que vas facer tamén un pouquiño de ruta sudamericana, eso entendemos que é un reto tamén. Sí, bueno, é a terceira ou a cuarta visita, xa fuche, sí. Hai un público ali, obvio, hai un público que non é propio, que son moitos galegos que están na diáspora, e despois tamén hai, cada vez fomos establecendo máis vínculos con músicos e amigos de aló, de tanto de Argentina como de Uruguai. Entón, bueno, sí, vamos a estar en Montevideo e en Buenos Aires facendo concertos, vamos a estar tamén agora moi prontiño en Bélxica nun festival en Gante, vamos a estar en Lorient tamén este ano. No Intercéltico. Sí, no Intercéltico. Para nós, para min é moi importante sair, é moi importante. Igual que che digo que obviamente o noso espazo natural e o noso público está fundamentalmente aquí, pero eu necesito sair, necesito chequear, necesito ver que lle suscita a nosa proposta ao público en outras latitudes e non quedarnos no confort, sabes, de estar na casa. E ademais o noso país ten unha dimensión ata certo punto reducida como para desempeñar unha trayectoria profesional única e exclusivamente sustentada no noso país, non? Claro. Entón, para min é fundamental sair, sí. E como ves esa conexión, Xavier, co mundo celta? Falache de Lorient, tocaches o ano pasado en Glasgow, pensas que aí, bueno, Galicia aínda está presente, polo menos simbólicamente, que se che recibe dunha maneira diferente? Bueno, eu creo, teño unha opinión un pouco, como che diría? Ou é todo un mito? Non é un mito, porque en realidade hai compañeiros aquí e bandas que acreditan nesa marca, non? Sí. De alguna maneira. Eu creo que, honestamente, e ademais o digo con todo cariño, creo que ese mundo, vou a decirlo dentro do meu punto de vista, creo que ese mundo tamén se abriu de alguna maneira a outras propostas como podan ser a nosa, non? E que tamén abrazan de alguna maneira esa sorte de diversidade, non? Porque
si ese entorno celta se refire a unha zona xeográfica determinada, o que sí que é verdade que máis aló de que a música celta teña obviamente un certo trazo, ¿no? un color determinado e teña unha atmósfera determinada e identifiquemos con unhas músicas determinadas, tamén é verdade que en ese entorno hai outras moitas músicas como podan ser en Asturias ou en Galicia que obviamente se desenvolveron e que enriqueceron de alguna maneira tamén, creo, a música folk e a música tradicional. Eu creo que hai agora mesmo unha, vou a dicir, diversidade moito máis enriquecedora e moito máis interesante no noso país que cando solamente había unha perspectiva ou unha tribu determinada, non? Creo que é maravilloso que haxa moitas, que haxa moito jazz galego, que haxa moito indie galego, que haxa propostas moi diferentes. E en ese sentido, pois, nos sentímonos moi queridos tamén, moi ben recibidos. E ao final é obvio que hai unha identificación. Cando tocamos unha muiñeira coas adufeiras e están sonando ali 8 pandeiretas, a eles, obviamente, les leva as súas jig, inmediatamente están identificando a rítmica, non? Entón, bueno, creo que tamén hai unha máis porosidade, e podería poñer un exemplo. O Festival Intercéltico de Ortigueira cada vez é tamén máis poroso a outro tipo de propostas, non? Sí. Cando probablemente hai 20 anos sería impensable que participaran pois bueno, propostas que hoxe van ali, pois non sei, Fillas de Casandra, me parece que tocaron, non sei se este ano ou ano pasado ou cando foi. Sí. Pois me parece genial, me parece fantástico que esa capacidade para ser máis permeables, non? Faltame dúas moi curtiñas, Xavier. A primeira, se hai alguén que nos estea a escoitar, bueno, por este medio ou que te está a descubrir pues, de casualidade por internet ou por calquera conversa informal, desde a humildade que te caracteriza, que tamén é grandeza, non? Por que merece a pena, crees, descubrir o teu proxecto, a túa música? Por que merece a pena escoitarte? Como decía Borges, hablar de mí é o máis difícil. Sí, é moi difícil, porque sona moi pedante todo, pero non sei, a min gústame moito cando ven xente nova aos concertos. Xente que non coñece o proxecto, pois moitas veces causa sorpresa. Bueno, sí, eu diría que sobre todo sorpresa, non? Porque a verdade é que a nosa proposta hasta certo punto fora do noso ámbito, e mesmo cando nos estábamos empezando, aí no 2015, 2016, incluso en Galicia eu tiña un pálpito de que o que estábamos facendo era exótico, non sei se me entendes, é dicir, ao final era un ensemble un pouco rara, é dicir, 7 mulleres tocando aduces, un tipo con unha pandeireta, un acordeón diatónico, unha zanfona empregada dunha maneira tamén bastante diferente, sui generis, non? Bastante tratada. Entonces, bueno, ese exotismo creo que para a xente nova non se perdeu, non sei se me entendes. Entón, cando a xente se achega ou ven un concerto por primeira vez, bueno, unha das cousas que lles causa é moita sorpresa. E despois é obvio que a non é unha proposta de directo, é unha proposta feita para facer música en directo. Sí, sí. Os discos son unha excusa e unha necesidade tamén de plasmar un repertorio e ter un set e que as cancións vayan, bueno, pues, enriquecendo ese repertorio, non? Pero é unha proposta de directo, con moi numérica escénicamente e que en ese sentido ten moito punch, moito, sabes, moito poderío, hai moita percusión, a música tradicional é unha música, bueno, que a nosa música ten esa intensidade rítmica, etcétera. Entón, bueno, eu estou moi contento cos que eu chamamos de conversos os que veñen por primeira vez. Botamos un pouco de auga ou de viño pola cabeza e moitos quedan na tribu xa para sempre. E falando de sempre, a última evidentemente vai sobre o futuro. Estamos, bueno, divagando un pouco demais, pero entendo eu, non me vou ir moi lonxe. Veña, para 2030, 5 aniños, está claro que me vas decir, bueno, 5 anos máis vello,
Como ves a túa música, o teu proxecto en 5 anos? Vexo unha metamorfose probablemente desto do que estamos facendo hoxe, pero por outra parte vexo unha metamorfose tranquila, é moi orgánica. Pois non sei, acaba de chegar, agora está participando do proxecto un guitarrista, se chama Virxilio da Silva, maravilloso, un extraordinario guitarrista, que ven a aportar esas guitarras eléctricas que gravamos no disco. Bueno, pois esa sonoridade creo que deu para quedarse, entendes? É dicir, creo que asumín esa sonoridade, me gusta, me parece que mesturar o que xa estábamos facendo con esa nova bueno, pues con ese novo elemento que nos pode dar un recorrido interesante. Entón, vexo cousas que van a cambiar e que están cambiando, pero de unha maneira orgánica. O que non vexo é a Xavier con un DJ ao lado, con un, sabes? Con orquesta. Con orquesta, ou, bueno, vexo cambios moi orgánicos, non? Vexo cambios que teñen que ver con unha relación pausada, sabes? Unha relación que necesita unha certa intensidade e que necesita un certo traballo, un certo recoñecemento mutuo para dicir, vale, este elemento está guai, nos estamos aportando mutuamente cousas moi guais e creo que pode formar parte da nova atmósfera ou do que vamos a dicir. E logo vou a seguir cantando cousas en 6x8, é dicir, chámense moiñeiras ou ribeiranas ou como queiras e, bueno, vou a seguir, encantaríame seguir. Ese é un pouco a... Non te ves tocando na feira entre as pulpeiras, necesitas un pouquiño máis de pausa, non? Véxome en calquera ámbito. Creo que tamén unha das cousas que pasaron agora con todo isto é que creo que se superou ese problema ao que aludíamos antes. Creo que se superou. Mira, entre as pulpeiras non, pero galla que unha parte importante das festas parroquiais do noso país fora ocupada pola música tradicional, pola música folk e pola música galega en xeral, e que empezáramos a facer sesións vermú con normalidade e que empezáramos a facer bailes de noite como fan a Panorama, París de Noia, etcétera, etcétera. Eso sí, para eso necesitamos propostas que teñan un certo poderío e unha certa capacidade para suscitar na Praza do Pobo, pois que vayan 1.000 ou 2.000 persoas e facer ali unha festa. Calidade hai e ocupar ese espazo a mí non me importaría nada. Me parece que non sea un espazo natural e que me parece que é moi importante que teñamos presenza aí tamén. E o papel agora, si a ultimísima, o papel da radio, desa radio galega ou dese Son Galicia Radio, pero de calidade real, con programas vos, con artistas, con promoción de artistas propios, é dicir, crees que tamén é unha lousa importante non termos ese espazo gañado? Porque non está. Dende logo hai moito máis recorrido, hai moito recorrido aí, non? É dicir, hai moito por facer, pero tamén hai moito por facer no ámbito das radios privadas tamén comerciais, que moitas delas emiten para Galicia ou as locais e emiten en castelán, sabes? É dicir, eu aí, os xornais que o día das letras se entregan ao idioma e o resto dos 364 días restantes non se acordan para nada. Pero é obvio que a radio de noso, a nosa radio é a Radio Galega e aí debe de haber un compromiso obvio. Bueno, esperamos que cada vez haxa máis, non? Trátase disso. Pois Xavier Díaz, un auténtico referente da música galega de raíz, é un auténtico luxo terte hoxe na radio un pouco alternativa, que tamén estamos aí nas plataformas facendo un oquiño, con esta perspectiva galaico-portuguesa, alegrámonos moito, agradecemosche moito o teu tempo, un placer e un abrazo.
o que hoxe é alternativo mañá vai a ser o que ocupe. Eu creo que este mundo está cambiando a unha velocidade importantísima, así que espero que vaya medrando. Moitas grazas polo voso tempo, aquí tedes un amigo, e a conversa foi maravillosa, foi un placer. O prazer foi noso e eu espero que a xente disfrutara tanto da conversa como a disfrutamos nós. En serio, vémonos en próximos concertos, Xavier. Unha aperta grande. Chao, chao, ata a próxima. Escoito Galiportus cada semana, en Radio Illariz 107.2 da FM, os sábados de 12 a 1, e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Coac FM Coruña. Se prefires, tesnos nas plataformas, en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube. E non esquezas seguirnos nas redes, enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportuspodcast@gmail.com. Pois xa vistes, un auténtico fenómeno, Xavier Díaz, dentro e fora dos escenarios, un referente, a pesar de que il, evidentemente, coa súa humildade, pois non vai a recoñecer, como ten que ser, por outra parte, que falen os demais dun, non vai recoñecer o que está significando, sobre todo nos últimos 10-15 anos, para a recuperación dese orgullo da música galega de raíz, e para, bueno, un pouco ensalzar tamén desas pandeiretas como símbolo musical tamén moi galego, moi galego. Foi unha conversa espectacular que a disfrutamos moito, agradecemos o voso tempo, recordade que estamos aí, seguimos facendo máis contidos, máis e mellores contidos, máis e mellores conversas. Hoxe, como non, temos que marchar cun tema de Xavier Díaz, un dos grandes. Boa o aire, boade todos. Non teño pan que comer, nin viño para beber, nin teño donde dormir, máis rico non podo ser. Teño ouro, teño prata, teño calderilla e cobre, de todo estou abundante, só de amores que estou prover. Así como o aire boa, tamén boa o pensamento, ai nada. Escorrín, caí na lama e pronto me levantei, sacudín o meu capote conforme estaba a querer. Quixen facer un cigarro por non perder o costume, reparei que non tiña tabaco parte así como aire boa, tamén boa pensamento, ai nada. Non hai cantiga no mundo que non teña o seu refrán, nunca ninguén faga conta se non do que ten a man.
que sobes tan alto se tes que baixar co tempo.